O Banco de Alimentos pon a súa maquinaria a funcionar para a cita máis importante do ano. Entre o 19 e o 25 deste mes desenvolverán a súa gran recollida, a acción que lles permite encher as despensas con recursos que despois reparten entre os fogares máis necesitados. Unha campaña moi importante na que é fundamental o papel do voluntariado. Ata 200 participarán este ano e onte recibiron unha charla para coñecer cal será a súa función. Convocar a todos los voluntarios que a partir del 19 y 20 van a estar en los supermercados de la zona de Pontevedra, la zona norte de la provincia, informando a la gente que acuda al supermercado de cómo puede colaborar con el Banco de Alimentos. Unha colaboración que volve ser diferente ao que nos tiñan afeitos. Por mor da pandemia, o ONG xa non recolle alimentos físicos. As achegas serán 100% virtuais e poden facerse mercando cestas solidarias mediante unha transferencia a través de www.bancoalimentosvigo.org e Bizum co código 01139 ou ao pasar por caixa no supermercado. Después de hacer el pago de la compra, en la misma caja pues aportas el dinero que quieras aportar en beneficio del Banco de Alimentos. Eso genera un saldo en la cadena que va a favor del banco y que después, durante todo el año que viene, durante todo el año 2022, nosotros tendremos posibilidades de hacer compras y transformarlo en productos. Aquí os voluntarios terán un papel fundamental informando os posibles doantes destes cambios e de todas as opcións que teñen para colaborar. La gente está acostumbrada a coger un paquete o coger la mercancía y depositarla en las cajas al salir del supermercado, y ahora en este momento no pueden hacer eso. Na edición anterior, o Banco de Alimentos conseguiu 550.000 kilos de alimentos, unha cifra récord que lle permitiu atender o incremento de persoas vulnerables que requiriron da súa axuda. Este ano a gran recollida está apadriñada polo actor vigués Pedro Alonso, coñecido a nivel internacional polo seu papel como Berlín en La Casa de Papel.